Informativo local. Televisión de Cerceda. Moi boas tardes, señoras e señores. Imos ca información. Hoxe, mércores día 23 de abril, na radio na televisión municipal de Cerceda. Hoxe falaremosles da festa da terceira idade. Xa abriu o plazo este luns para anotarse e xa son casi 200 as persoas inscritas. Aínda queda tempo para facelo. Falaremos da andaina polo lago das Encrobas, que será, lembren, están a tempo de anotarse ata hoxe, e o último día para esta fin de semana. Lembramos que se pode renovar o DNI en Cerceda e tamén o pasaporte o 21 do vindeiro mes de maio. E lembramos tamén que mañán hai unhas xornadas informativas de axudas sobre a transición xusta. Siguen as obras no colexio O Cruce de Cerceda e tamén falaremos de que aínda en Cerceda queda algunha medida de restricción de cara á influenza aviaria en aves. Deso falaremos, como tamén da homenaxe ao cura don Albino Verdía, colaborador tamén desta casa, da carreira solidaria Os 11 das Vías, que se celebrará o sábado 3 de maio e aínda poden inscribirse, tamén da oficina do Rexistro Clave, da exposición 150 anos da chegada do ferrocarril galego e de un curso gratuito de competencias digitais que oferta a Xunta de Galicia. Tamén a ITV de Turismo se pode pasar en Cerceda a finais deste mes e principio do que ven. En canto tempo para mañán, o máis destacado é unha suba de temperaturas e tempo máis anticiclónico. Casi que 200 persoas xa se anotaron a festa social da terceira idade que se vai a celebrar o 17 de maio, do vindeiro mes de maio, en Cerceda. Esta festa, a festa da terceira idade, xa ten data, como decimos, sábado 17 de maio, que coincide ademais coa celebración do Día das Letras Galegas. Será de novo na Polideportiva de Limeixa, no Piñeiro, e a partir das 2 da tarde. O plazo para anotarse abriu este pasado luns, día 21, e prácticamente 200 persoas xa se inscribiron. O prazo vai a permanecer aberto ata o 9 do próximo mes de maio. As inscripcións, que son gratuitas, poden facelas por teléfono no 981 68 60 68, polas mañáns, que é o teléfono de servicios sociais, ou poden facelo tamén presencialmente achegándose á terceira planta do Concello. Insistimos que é unha festa das máis numerosas que se organiza no Concello de Cerceda, festa ademais gastronómica con un gran xantar, música e diversión e socialización. Isto será Festa Social da Terceira Idade, un ano máis, será o sábado 17 de maio e poden anotarse ata o día 9 de maio. Tamén hoxe é o último día para poder anotarse a andaina polo lago das Encrobas, que vai a ser este próximo sábado, día 26 de abril, donde o Concello de Cerceda organiza unha andaina polo lago das Encrobas, unha ruta circular de 8,4 kilómetros, cunha saída que está prevista ás 10 da mañán na entrada principal da Mina e Meirama. Se vai a facer tamén unha parada a mitad do camiño aproximadamente que coincide co Aliviedeiro para tomar algo de auga e froita. Tamén regresarase, o cálculo é sobre as 12:15 da mañán. Deben levar calzado e roupa axeitada. Esta é unha actividade gratuita, pero teñen que inscribirse. Poden facelo a través dun enlace que atoparán na páxina web do Concello www.cerceda.org. Hoxe, ata o día de hoxe, 23 de abril, hai de plazo para inscribirse. Tamén poden chamar, se queren, por teléfono o 981 68 50 01. Dende a xornada de onte se poden pedir citas para renovar o DNI aquí en Cerceda e tamén o pasaporte como novedade actualmente. Os axentes da Policía Nacional van a estar o próximo 21 de maio en Cerceda. Insistimos, para renovar o DNI ou tamén o pasaporte. Será o mércores 21 de maio no Auditorio Municipal de Cerceda. A cita teñen que pedila nas oficinas xerais do Concello, na planta baixa. É unha cita para renovar o DNI. En caso de que queiran só renovar o DNI, é preciso telo caducado ou que lle falten
menos de 90 días para caducar. Hai que levar fotos recentes e a taxa para elo é de 12 euros. En canto ao pasaporte, teñen que ter, para poder renovalo, o DNI sin caducar, fotos recientes e a taxa do pasaporte é de 30 euros. Os menores de idade deben ir acompañados cos seus dous proxenitores e todo elo para renovar o DNI e o pasaporte o vindeiro mes de maio, en concreto o mércores día 21. Máis temas. Na xornada de mañán, xoves día 24 de abril, se celebra no Viveiro de Empresas de Cerceda pola mañán no Acevedo unha nova xornada de informativa sobre a transición xusta. Durante a xornada de mañán se van a presentar en detalles as diferentes axudas que con cargo á transición xusta poden acadar as empresas. Tamén se presentarán os requisitos, os procedimentos co fin de facilitar o acceso a estes recursos, tamén resolver posibles dúbidas. Ademais, será unha oportunidade para establecer contactos con outros axentes do ecosistema empresarial. Para asistencia imprescindible a inscripción a través do correo electrónico atgalicia@transicionxusta.gov.es. Tamén recordar que poden chamar ao teléfono 618 312 849. Esta xornada presentada polo alcalde de Cerceda, Juan Manuel Rodríguez, e falarán Nuria Álvarez, axente para as túas de Transición Xusta de Galicia, e María Teresa do Río, xerente de Crismaval Cartón. Mais temas, falamos de que siguen as obras no Colexio O Cruce. As obras no Colexio Cruce presupuestadas, lembren, en 360.000 euros, se van a prolongar toda esta semana. O tellado, que xa foi reemplazado, ou igual que unha das fachadas que tamén ameazaba con virse abaixo, xa está rematada. Só queda acabar os traballos de illamento da parede e proceder ao pintado de todo o inmueble. Si todo marcha segundo o previsto e a meteoroloxía acompaña, os alumnos realoxados noutras dependencias poderán regresar ás aulas na próxima semana. Antonte hubo unha reunión entre a Xunta, a empresa e o centro para facer unha valoración dos traballos. A previsión inicial xa era que as obras rematasen canto antes, pero as malas condicións meteorolóxicas das últimos días impediron poder avanzar nas obras do exterior do centro. A idea é que coa mellora prevista do tempo se poida rematar a finais desta semana. Por lo tanto, está previsto xa que a principios da semana que ven xa podan volver ás aulas. E tamén se prevé que se retire toda a maquinaria do patio que está a impedir que nenos de infantil poidan empregar as súas clases e tamén para poder xogar no mismo. Agora falamos de, en este caso, as restriccións polo risco do virus da influencia aviaria. Pois ben, a pesar de que a evolución está sendo moi positiva, apenas aparecen xa casos, quedan aínda concellos nos que se van a manter algo de restriccións. Entre os concellos que quedan de toda Galicia está Cerceda, xunto con Ordes e Tordolla, na provincia da Coruña. Decir que quedan, en este caso, 7 concellos na provincia de Pontevedra, un na provincia de Lugo e 3 concellos na provincia da Coruña. Que quere decir que en Cerceda aínda se manteñen certas restriccións, é dicir, se permite a cría de aves ao aire libre sempre que se lles alimente e suministre agua no interior das instalacións, ou de xeito que se impida o contacto das aves silvestres con agua ou alimento. Tamén no noso concello non se permite a cría de parrulos, ocas, gansos, xunto con outras especies de aves de curral. O suministro da agua se proíbe darlles as aves de curral auga procedente de depósitos superficiais, fontes ou outras oríxenes nas que podan ter acceso tamén aves silvestres. Estas son as medidas que se van a manter. Tamén hai que lembrar que en toda Galicia sigue sendo obrigatorio a inscripción no rexistro de explotacións avícolas da Consellería de Medio Rural, todos os currais avícolas de autoconsumo de calquera dos concellos galegos. A finalidade é a de ter constancia da súa existencia ante unha situación de emerxencia sanitaria por influencia
aviaria. Este rexistro pode realizarse de varias vías, na sede electrónica da Xunta de Galicia ou nas oficinas rurais da Consellería do Medio Rural. A influencia aviaria é unha enfermedade de declaración obligatoria e dade as graves repercusións que causa na poboación avícola, é importante a súa detección precoz. O que si é, en este caso, informan tamén de que este serotipo deste virus é prácticamente moi difícil que se transmita ás persoas, aínda así deben de ter precaución. Mais temas, o sábado día 31 do vindeiro mes de maio, un grupo de veciños organiza unha homenaxe ao cura don Albino Verdía, tamén colaborador desta casa da Radio Televisión de Cerceda. É o cura de Queixas, de Cerceda, de Encrobas, de Meirama de Lesta e de Mercurín. O acto vai a comenzar cunha misa a 1:30 na igrexa de Santa María de Queixas para despois celebrar un xantar sobre as 2 da tarde na zoa do aparcamento ao lado da igrexa de Queixas. A carreira solidaria aos 11 das vías se celebra o sábado 3 de maio. Dentro de 2 sábados vai a ter lugar a terceira edición da carreira solidaria aos 11 das vías que organiza o Concello de Cerceda en colaboración con Atlética a Silva e tamén o albergue da estación. En este caso se celebra o sábado 3 de maio a partir das 4 da tarde e poden seguir inscribíndose. Na actualidade xa hai prácticamente 250 persoas inscritas. Poden facelo a través da página web carreirasgalegas.com. En calquera caso, decir que hai varias inscripcións. Poden inscribirse a carreira de 11 km, a andaina ou para as máis pequenos. A de 11 km é de 6 euros, mentras que para andaina é de 1 euro. Para os rapaces é gratuito. Os cartos recadados irán destinados á Asociación de Loita contra o Cancro íntegramente, ou igual que o ano pasado, que foron ao redor de 800 euros. O Concello de Cerceda dispón de unha oficina de rexistro clave. Isto quere decir que dende o Concello poden acadar as credenciais digitais para relacionarse electrónicamente coas administracións. O número clave PIN, poden obtelo no Concello de Cerceda de xeito presencial. No Concello de Cerceda, unha vez solicitado facer a identificación clave, un empregado público se encargará de verificar a súa identidade mediante a presentación do DNI e un número de teléfono móvil donde chegará a mensaxe de benvida. Lembren que clave é un sistema que permite a identificación ante as administracións públicas para facer trámites sin necesidade do certificado digital ou do DNI electrónico. Ata o próximo día 28 sigue estando a exposición 150 anos da chegada do ferrocarril galego na sala de exposición Xosé Neira Vilas na Biblioteca Municipal de Cerceda, no campo da feira. Se queren visitala poderán facelo polas tardes de luns a venres de 3 a 8 ou senón os sábados pola mañán de 10 a 1. Falamos agora de un curso gratuito de competencias digitais. A Xunta de Galicia oferta unha formación de competencias digitais de xeito gratuito. Se trata dun programa destinado a capacitación en competencias digitais intermedias, totalmente gratuito, 100% en liña e con titularización personalizada. É un programa acreditado pola Xunta de Galicia, totalmente gratuito, en línea e con unha titularización constante para mellorar o uso das tecnoloxías para situacións cotiás, crear e xestionar as redes sociais nas que desexan participar, coñecer as principais ferramentas de ciberseguridade ou para ampliar as competencias para o mercado laboral. O curso ten unha duración de 10 semanas, o propio ritmo sin horario, realizándose tamén sesións grupais de acompañamento con especialistas para resolver dificultades e retos que podan surxir durante a formación. Para dar por finalizado o curso terán que haber participado nun mínimo de 80% das actividades evaluadas, obtendo así un diploma acreditativo da formación recibida. A metodoloxía é práctica con vídeos, contido interactivo e sesións grupais de acompañamento. Ao rematar obterán un diploma acreditativo da Xunta de Galicia. Poden inscribirse na ligación que atoparán na web da Xunta formaciondigital.gal. Se tenen tamén máis información, poden chamar ao teléfono 681
053 179. A ITV de Turismos vai a estar aquí en Cerceda. Se vostede quere pasar a ITV do seu vehículo, que sepa que pode facelo en Cerceda, donde estarán os días 30 deste mes de abril e o día 5 e 6 de maio na entrada do parque acuático nos aparcamentos superiores. O horario de atención ao público será pola mañán de 9 a 1:30 e pola tarde de 3:15 a 6, agás o último día, o día 6, que só estarán pola mañán. A cita previa poden solicitala no teléfono 981 92 80 80 ou a través da páxina web www.sicitv.com no apartado de cita previa. En canto ao tempo, Galicia vai estar durante a xornada de mañán xoves baixo influencia anticiclónica, con unha situación na que se agarda pola mañán néboas e xa irán disipándose a medida que transcurra a xornada. Pola tarde crecerán nubes de evolución en zonas do interior. No resto de Galicia haberá ceu despexado con temperaturas que van a experimentar un lixeiro a moderado ascenso. Os ventos soprando nordés en xeral, frouxos no interior e moderados no litoral. Podemos chegar a temperaturas de preto de 20 grados ou máis de 20 grados por aquí, por a zona de Cerceda. No sur de Galicia, por exemplo, poden chegar ata os 27, 28. Pois co tempo rematamos o informativo de hoxe. Nada máis, gracias pola súa compañía, saúdos na radio, donde está Marisol Rodríguez e Tomás Ramos, na televisión está Manuel Eirís e na redacción e quen lles falou Manuel Ángel Villa. Disfruten da xornada, moi boas tardes, adeus.